Onte o Concello de Vigo perpetrou un novo arboricidio coa talla de varios exemplares de grande porte no Parque do Castro. E fixo sen ter atendido nin dado resposta á solicitude formalizada o pasado 19 de novembro polo BNG na que demandábamos a suspensión desa corta alegando de maneira extensamente argumentada a falla de motivación do informe que utiliza o Goberno Municipal para tentar xustificar esta nova talla. Un informe que temos que reiterar non se axusta á normativa legal nin reúne as mínimas condicións técnicas, motivo polo que solicitábamos tamén que se encargase un novo estudo completo de acordo aos parámetros técnicos e normativos. Estamos diante dun episodio máis do arboricidio permanente que impón o alcalde leñador Abel Caballero, que insiste no máis absoluto desprezo cara ao arborado da nosa cidade, ao que maltrata reducindo a postes para luces ou cun deficiente mantemento e que acaba por eliminar con tallas injustificadas. Neste caso, tal e como xa denunciamos a pasada semana, é claro que a motivación destas cortas non tiña a ver co presunto mal estado das árbores, senón con motivos paisaxísticos e estéticos, algo que vai en contra da normativa. Facelo sen tan sequera dar resposta ao escrito do BNG no que pedíamos a suspensión supón, ademais de unha agresión ambiental, un novo exemplo de autoritarismo que vulnera os dereitos fundamentais de participación e información da cidadanía e tamén dos grupos políticos municipais. Feitos graves que non poden ficar impunes. E por iso, o Bloque Nacionalista Galego vamos dirixir un escrito de denuncia á Dirección Xeral de Patrimonio Natural da Xunta de Galiza para demandar expresamente que exerza as súas competencias de supervisión e de inspección ambiental e que aplique as medidas correctoras e sancionadoras que correspondan por esta talla injustificada. E, simultaneamente, imos trasladar unha queixa perante a Valedora do Pobo diante do que é un claro acto de mala administración por parte do Goberno de Abel Caballero, cun claro impacto ambiental e tamén cunha evidente vulneración de dereitos fundamentais. Abel Caballero ten que gardar dunha vez por todas a motosserra e respetar o dereito das viguesas e dos vigueses a unha cidade verde e sustentável con máis árbores e non con menos.